Tareixa Navaza, persoeira inigualável do xornalismo galego, levou a súa voz á televisión española e a loita polos dereitos das mulleres. Un faro de compromiso e empoderamento nunha era de cambio e esperanza. O meu comenzo foi a finais do ano 65 en Radio Galicia da SER e logo, como participei en programas con proxección estatal, contratáronme para a televisión española cando chega a Galiza Luis Mariñas. Se empezo a pensar na miña vida, vou cara atrás, sempre digo que a radio foi a miña escola de formación. Teño moitísima relación co que é a amentoa desta cidade. Teño lembranzas entrañables dos cursos de música en Compostela. Ter falado con Andrés Segovia, Joaquín Rodrigo, Federico Mompou e, sobre todo, con tres mulleres maravillosas. Conchita Badía, gran voz, Rosa Sabater, pianista, María Rosa Calvo Manzano, gran arpista, que sempre decían, llegó la niña era yo. Tomábamos un té ou íbamos á habitación de algunha delas e sempre me permitían acudir ás súas clases. Realmente, e non é por humildade, eu non aportei nada. Eu solo intentei facer sempre o meu traballo o mellor posible. Supoño que, como todo mundo, con luces e sombras, pero sempre fixen todo de corazón. Aquelo que defendía era porque quería niso. Que me aportou a cidade? Pois eu creo que moita forza, moita enerxía. Esta cidade te transmite unha forza telúrica increíble. Gustaríame ser recordada como unha traballadora honesta e como unha boa persoa, con moita alegría e con moita enerxía.